e a todos. Quixera saudar antes de nada as compañeiras do servizo que nos acompañan hoxe, do Corpo de Axentes Medioambientais, que ao igual que o resto do servicio de extinción de incendios, hoxe están abatidos polo acontecido, extenuados polo grande esforzo realizado nestes días tan tristes e tan negros. Espero que hoxe saia adiante esta iniciativa que presenta a Marea, xa que pensamos que é de xustiza. E digo que espero porque na última pregunta que registramos sobre cal eran as razóns da eliminación dos vehículos oficiais dos axentes medioambientais das cores específicas, do vinilo coa imaxe corporativa da Xunta, do servicio ao que pertencen, así como da non dotación desta flota de sistemas de iluminación prioritaria e da inexistencia dunha uniformidade regulamentada, contestaron que a Xunta de Galicia está a traballar nunha orde polo que se van a establecer os elementos identificativos e uniformidade dos axentes forestais, que está facendo un borrador consensuada a nivel sindical, é mentira, e coa Dirección Xeral de Ordenación Forestal e a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Mal contestaron unha das 4 preguntas que se lle formularon. Miren, señorías, as axentes e os axentes medioambientais ou axentes forestais son funcionarios ou funcionarias que ostentan a condición de axentes de autoridade pertencente á Administración Pública Galega e que, de acordo coa súa propia normativa, teñen encomendadas, entre outras funcións, a de vixiancia, a de policía e custodia dos bens xurídicos que conforman o patrimonio natural e a de policía xudicial en sentido xenérico, tal como establece o apartado 6 do artigo 283 da Lei de Axuizamento Criminal, actuando de forma auxiliar dos xuíces, tribunais e do Ministerio Fiscal. Eles son un dos piares máis importantes do servizo para evitar que ocorra o que pasou esta última fin de semana. Na actualidade, o Corpo de Axentes Medioambientais está formado por uns 540 axentes, dos cales máis ou menos 380 están adscritos á Dirección Xeral de Ordenación e Produción Forestal, dependente da Consellería de Medio Rural, e o resto, uns 160, atópanse adscritos á Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. Dentro do seu marco competencial vense totalmente apagados ao restarlle a propia Consellería de Medio Ambiente moito das funcións que hoxe teñen atribuídas. Eles sinten unha clara absoluta falta de directrices dirixidas ao seu propio colectivo, en existencia de coordinadores de enlaces entre as direccións xerais e os distritos, e xefaturas de conservación da natureza, que encaucen e que supervisen e dirixan as directrices en cuestión e que, a súa vez, doten ou propoñan aquela necesidade de formación e medios técnicos para a realización dos distintos traballos encomendados. Ao carecer desta figura, ninguén marca unhas directrices comúns, ninguén se encarga de encauzar as súas necesidades formativas e de medios, convertíndose tanto unha cousa como noutra nun claro sálvese quen pueda. Dende a chegada do goberno do señor Feijóo existe unha clara e metódica estrategia de apagón deste colectivo cara á sociedade. Son un colectivo que estorban tanto para o propio goberno autonómico como para outras administracións. Para os dirixentes políticos da administración non lle interesa que existan tantos ollos especializados sobre un territorio onde, con carácter xeral, está presente a súa maior base social de votantes. Canto menos organizados, formados e dotados, máis ambigüedade, máis deixadez e, por tanto, menos presión sobre o administrado. Para conquerir o que denominamos como o apagón do colectivo, estáse a realizar unha metódica estrategia de negación de dotación de material, imaxe corporativa cara á sociedade, respaldo institucional e formación do colectivo. A eliminación da única imaxe corporativa, os poucos vehículos que se renovan, cabe destacar que a actual flota de vehículos oficiais do colectivo de axentes son de finais dos anos 90, superando na maioría dos casos os 300.000 kilómetros, xa non teñen a imaxe corporativa que os identifica dende os anos 90. Alégase por parte da Administración que hai instruccións de unificar a imaxe corporativa da flota de vehículos da Xunta. Coches de cor blanca co logotipo da Xunta. Se lle require ata a saciedade que se lle permita
que figure o escudo e a denominación do corpo de axentes ambientais. Se lle siga negando. Sen embargo, toda a flota de vehículos dos gardacostas de Galicia levan o seu escudo e levan a súa denominación. Existe unha negación sistemática en dotar a flota dos vehículos dos axentes e das axentes con sistemas de iluminación prioritaria. É realmente frustrante e injusto estar atrapado nunha retención kilométrica mentres observas e sufres como os vehículos de Protección Civil, Garda Civil e Policía Local avanzan cara a un incendio grazas aos seus sistemas de iluminación. Mentres o director de extinción, que é o primeiro que ten que chegar a ese incendio para que non pase o que pasou toda esta fin de semana, segue atrapado en retencións kilométricas. Négase sistemáticamente a uniformidade, como ben contábamos. Négase sistemáticamente dar a coñecer á sociedade a súa labor. Dende o ano da súa transferencia á Comunidade Autónoma, no ano 85, nunca se fixo ningún tipo de propaganda institucional sobre o seu colectivo. Son múltiples as reportaxes audiovisuais escritas que se lle ten feito de xeito institucional a gardacostas, as unidades adscritas da Policía Nacional, así como a Seprona. Négase a facer públicas as estadísticas das infraccións e dilixencias xudiciais que realiza o Corpo de Axentes Medioambientais. A Policía Autonómica e Gardacostas preséntanos todos os anos. Négase a habilitar perfis oficiais nas redes sociais, tanto de Twitter como de Facebook. Non pasa eso con gardacostas. Négaselle sistemáticamente habilitar un teléfono de atención ao cidadá para denuncias medioambientais. Deste xeito, poderían canalizar as mesmas sendo xestionadas directamente polo Corpo de Axentes Medioambientais. A desfachatez chega a tales extremos que nos boletíns anuais e informativos que publica a Consellería de Medio Ambiente sobre as normas anuais de caza e pesca non figuran en ningún apartado do mesmo e no apartado de teléfonos de denuncias figura a unidade adscrita ou o da Garda Civil. Négaselle sistemáticamente ser integrados no 112, incumplimento por parte da Administración galega, da Lei 17/2015 do Sistema Nacional de Protección Civil que concretamente no seu artigo 17 di: terán a consideración de servicios públicos de intervención e asistencia en emerxencias de protección civil os servicios técnicos de protección civil e de emerxencias de todas as administracións públicas, os servizos de prevención, extinción de incendios e salvamento e de prevención e extinción de incendios forestais, forzas e corpos de seguridade, servicios de atención sanitaria de emerxencias, forzas armadas e unidades militares de emerxencia. Négaselle sistemáticamente permitir que sexan integrantes nos operativos de búsqueda de persoas desaparecidas. Pasou fai pouco nun coñecido caso dunha rapaza que desapareceu na zona da Barbanza e eles solicitaron integrar ese dispositivo de búsqueda e na mentras se autorizou a voluntarios a participación cidadá incluso a Infantería de Marina para o seu rastrexo, pois esta xente, estas persoas que coñecen o territorio non se deixou participar. Se lle nega medios de defensa persoal para o exercicio das súas tarefas policiais, furtivismo de caza e pesca continental, chegando a tal extremo que cando se expón a unha perigosidade de traballos policiais, antifurtivismo, ao xefe da Conservación da Natureza, a contestación é que non vayan a facer eses servizos. Formación técnica específica, policial, para o desenrolo das súas funcións, etc. etc. E o tal punto decidimos que chegamos que a raíz do asesinato no pasado mes de xaneiro deste ano de 2 axentes medioambientais en Cataluña, a máis dun cazador, volveuse a reabrir o debate a nivel estatal da necesidade de formación e dotación de medidas de defensa para este colectivo, volvéndose a incidir o director xeral de Emerxencias e Interior e o director da GAS dita formación, volvendo outra vez a ser denegada. Sen embargo, no DOGA do 24 de febreiro, a propia GAPS convoca xornadas de actuación técnica en intervención operativa para gardas rurais, é dicir, para a seguridade privada específica en caza e en pesca. E por todo isto, pois, bueno, o que pedimos, pensamos que é unha proposición non de lei de mínimos,
onde instaríamos a Xunta de Galicia a facer unha campaña institucional divulgativa sobre a labor que realizan as e os axentes medioambientais, facer públicas as estadísticas de infraccións e dilixencias xudiciais que realiza o Corpo de Mestres Medioambientais, habilitar un perfil oficial nas redes sociais que teñen os corpos escritos a Consellería de Medio Ambiente, habilitar un teléfono de atención ao cidadán para denuncias medioambientais, integrar os axentes medioambientais no 112, habilitar os axentes de medios de defensa persoal para o exercicio das súas tarefas policiais e facilitar formación técnica e policial para o desenrolo das citadas funcións na Escola Galega de Administración Pública, pero principalmente na Academia Galega de Seguridade Pública na GAS. Nada máis. Gracias, señor Rodríguez.